presidente. Imos ver, señora directora xeral, vostede non nos contestou algunhas cuestións que nos consideramos que son relevantes. Desde logo, xa lle digo que nos non consideramos que desde a Dirección Xeral de Patrimonio se este actuando con diligencia. Mais ben, o que cremos é que vostedes están mirando para outro lado e, como vemos, por exemplo, no caso do traslado de documentación, só o feito de ter que vir a responder unha pregunta pois leva a que vostedes cumplan coas súas obrigas. E hai algúns aspectos que son importantes e sobre os que vostede non nos dixo nada. Primeiro, hai unha denuncia formulada na súa Dirección Xeral de Patrimonio. Nós non entendemos como desde a Xunta de Galiza non se ten respostado nin atendido a esta denuncia. En segundo lugar, vostede dinos que no informe que emitiu a Dirección Xeral de Patrimonio se autoriza a tala de 6 árbores. Porén, eu teño aquí a resolución sobre a afección ao patrimonio cultural, que é a única documentación a que puiden ter acceso, e non porque a trasladara a Xunta de Galiza, sino por outros medios, e vemos como ese aspecto non aparece recollido. Non nos aclara vostede se vostedes autorizaron ou non a tala de árboles. Xa sabemos que se paralizou a tala masiva que estaba prevista porque houve unha protesta veciñal, non porque actuara a Dirección Xeral de Patrimonio en base a velar polo que di a legislación que está vixente neste momento en relación coa protección do Camiño de Santiago. É dicir, vemos máis unha vez como son, neste caso, veciños e veciñas de Sarria quen están actuando frente á indolencia da propia Xunta de Galiza. Tampouco vostede nos recoñece coa boca pequena que non hai nos recoñeceu que non hai un estudo previo específico sobre a afección ao territorio do Camiño francés. Dinos que hai outro estudo que pode ter a consideración de estudo previo, mas non que sexa especificamente un estudo previo. E, en todo caso, o que é sorprendente é que non forme parte da documentación que estuvo a exposición pública por parte da Confederación Hidrográfica, porque aí non estaba. Tampouco nos dixo vostede cal é a alternativa que se vai a facer cando se corte o Camiño francés, porque hai unha obriga que tamén se está establecida na propia legislación. Nin cales son as cautelas reais realmente para conservar e mellorar un espazo que efectivamente está moi degradado e que o único que está poñendo de manifesto pois é que existe unha desprotección importantísima do noso patrimonio. Sabe vostede que se van a derruir 2 pontóns centenarios nunha torre, nunha pasarela. Está neste momento actuándose nese ámbito. A Xunta de Galiza non lle importa. Sabe vostede tamén que se vai afectar a outra ponte, que tamén é unha ponte centenaria, que era unha ponte que imitaba no seu momento unha ponte que fixe un arquitecto francés, que nós creemos que é un elemento patrimonial que ten importancia, que non se debería de derrubar nin de destruir, mas vemos como tampouco a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural este feito lle importa. Porque, mire, o problema que hai de fondo é que moitos dos nosos elementos patrimoniais non están catalogados e que a Xunta de Galiza na Dirección Xeral de Patrimonio se está incumplindo a propia Lei de Patrimonio Cultural. O Inventario Xeral de Galiza é descoñecido e, por tanto, o grave é que, amparándose na desprotección do noso patrimonio, se mire cara a outro lado e que non se atenda unha demanda de veciños e veciñas. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Réplica final para vostede, señora directora. Gracias, de novo. Permítame insistir en que esta Dirección Xeral